Seguimos en Hoy por Hoy Vigo, entrevista dual como cada martes, y hay que agradecerle a nuestros invitados que estén aquí porque tienen que organizar todo, bueno, organizar, ya está organizado todo, lo de la Semana Santa. Estarán con muchas ganas después de dos intentos fallidos por la climatología. Obviamente la adversidad climatológica pues marcó las pautas en la Semana Santa anterior y en la anterior también, y este año sí va a haber Semana Santa. El otro día nos comentaba el alcalde de Vigo que sigue también con ese empeño, con esas ganas de seguir potenciando nuestra Semana Santa, pero hablemos de la de este año, y para hacerlo agradecemos que se haya desplazado hasta el plató de Televigo nuestro obispo de la diócesis de Tui Vigo, Antonio José Balín Valdés. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Muy bien, como siempre. Está bien? Sí, estupendamente. Hombre, con este tempo, claro que sí, comparado co ano pasado, non? Sí, nada que ver, nada que ver. Y con ganas de que podamos llevar adiante todo o que está programado en la Semana Santa. Carlos Borrás, o delegado episcopal da Semana Santa. Hola, Carlos, que tal? Hola, que tal, Jacobo? Bueno, a verdade é que vaya cambio, non? Supoño que a hora de preparar todo, de organizar, de ver e falar coas cofradías non é o mesmo Bueno, que... Home, por suposto, para nós a ilusión é renovada, non? Porque fíxate que despois de 2 anos, porque 2 anos parece que non, pero é tempo, porque xa viñéramos da pandemia, é que verdade, tamén sí. tivemos aquel problema tamén. E bueno, nada, a xente está máis que ilusionada, hemos ter un número de cofrades récord, por decirlo así, tanto de homes como mulleres, e de novos como abellos. Canteira, canteira, moita canteira sí, temos, moita canteira. No, de verdad que é moi bo, estamos super ilusionados, e a xente, bueno, xa tivemos ese adianto co Domingo de Ramos, coa procesión da borriquita, pero eso non puntúa, porque aquí sempre a procesión da borriquita foi espectacular e moi numerosa, como foi o domingo tamén. Porque aí sacamos sempre sobresaínte, señor obispo, aí na borriquita, sí, na borriquita é un fenómeno tamén na nosa cidade que... Na nosa cidade e en todos lados. Esa é das procesións, eu creo que máis multitudinarias. De feito, o domingo foi impresionante. Cando chegamos ali á Porta do Sol, desde o escenario onde nos colocaron para a bendición, aquelo, dices, tú non ves un solo hueco. No, estaba todo cheo. E el señor obispo ya se atrevió a decir, dice, no os penséis que voy a llegar con el agua bendita hasta allá arriba, porque... Era difícil, si chegar a todos era moi complicado. Pero é complicado. verdade, non? Hai unha tradición moi arraigada na nosa cidade, porque houbo outras épocas, agora falaremos delo, a evolución para recuperar a Semana Santa, os pasos, as procesións, as bandas de música, pero houve unha época no que non había o mellor esa potencia nas procesións, pero Domingo de Ramos era sempre de moi boa nota, de sobresaínte. Los niños non nos fallan nunca, nos fallan los mayores, fíjate. Sí, pois aí está... En la vida, en todo. Aí está tamén... E, bueno, despois a idiosincrasia da nosa cidade tamén, que leva a que Bouzas tamén, pois Enteis, eses pasos, esas procesións que tamén teñen a súa historia e se respeta, non? Que hai tamén esa... Home, eu creo que hai que mantelo. E se encima pois se animan a recuperar certas tradicións, certas procesións que quedan aí, pois mira, estupendo. Eu creo que este ano non deixa de ser un reto, e un reto moi bon. Sí, un reto e un récord, porque hai moitos anos xa que non tiñamos eso, insisto, de participación, pero sí ese número de procesións, porque recuperamos as de Bouzas, que en Bouzas tiveron uns anos por diversas circunstancias sin sair, pero este ano empeñáronse en sair, o domingo coa súa propia borriquita tamén foi un éxito, e agardamos tamén que o jueves e o viernes pois pase o mesmo, non? Nos coas das do centro, por chamales de alguna forma, non? Porque son as que aglutinan un pouco todo o arciprestazgo de Vigo Centro, e todas as parroquias queren participar tamén, pois nos encantados, non? Porque estamos falando do centro, como lle decimos, pero vamos, un número grandísimo de cofrades ven da zona da Florida, non? Da parroquia de San Antonio da Florida. E logo non nos podemos olvidar de que a procesión de Teis, do Nazareno de Teis, que eu animo de verdade, se algún vigués outro día noutro medio me preguntaban que pasos non se puede perder alguén en la Semana Santa de Vigo. Bueno, cualquiera, porque cuando salgan, y todo el mundo lo recuerda, algunos tienen más de 100 años, etc. Pero yo la procesión del Nazareno de Teis, que es
Teix es donde nació el Vigo que nosotros conocemos, ese Vigo industrial, ese Vigo trabajador, y ver allí la devoción de la gente de una cofradía relativamente nueva y relativamente reciente y joven, pero que participa todo el barrio con una devoción tremenda, y nos metemos por unas calles que uno piensa que Teix es Sanjurjo Badía, y no, Teix es también donde vive el señor obispo, y mucho más allá, mucho más allá, al límite con Chapela, ¿no? Bueno, vostede asinte, señor obispo, porque coñece o barrio moi ben, está ali, claro. Coñezo e estiven hai pouco celebrando as Tres Gracias. E é verdade, aí vívese con unha gran pasión e están entusiasmadísimos con esa Semana Santa, co cual, claro, hai que mantelo e hai que seguir apoyando. Vostede, dende que chegou, tamén mantivo unhas pautas de querer seguir apostando, o que dicía antes que o alcalde comentaba, non? De seguir potenciando a Semana Santa de Vigo. Tamén está na súa xenda, señor obispo, seguir dando pasos para seguir potenciando nosa Semana Santa. Home, vamos a ver, a Semana Santa nós temos que, como obispo, por suposto, claro que teño que potenciala e animala sempre. Si encima logramos que se poida non solamente celebrar por barrios, sino incluso como cidade no centro, hombre, pois iso aglutina e tamén dá un montón de posibilidades. Eu creo que está genial que Vigo poida ter a súa Semana Santa. Non solamente o que haxe en cada parroquia, sino algo que nos configure e que nos dé identidade. E como se artella precisamente ese traballo, Carlos, para poder facer todas as procesións, para o encontro que se recuperou tamén, que se fai con música, como se fai ese traballo? Yo te diría que con el entusiasmo de la gente, porque a otros años, como bien tú decías al principio, pues parecía unos mensajes que se trasladaban a los medios casi derrotistas, ¿no? Por favor, que venga alguien a sacar nuestras imágenes, necesitamos gente, si no esto se muere, se acaba. Oye, yo tengo que decirte, Jacobo, que desde que yo estoy al frente de la delegación, pues ha sido justamente lo contrario, y no me quiero olvidar en ese sentido, porque lógicamente es mérito de esas parroquias que han decidido apostar y aglutinar en esa Semana Santa de Vigo, conjunta, por todos eso. Yo siempre digo, hay un joven que desde el primer momento colabora conmigo, que es Marcos Fragueiro, que es un chico de la Florida, que desde luego él tiene 20 años, pero es que su principal apoyo es una señora de 95, quiero decir, su principal apoyo, y todo eso que hay en el medio, toda esa gente que aglutina, pues gente como esa tenemos en todas las parroquias, Noelia, en Beades, que no quiero de Matusa, en Teix, muchísima gente que está, dice, oye, y estos días el teléfono a mí no me para de sonar con los WhatsApps diciendo, oye, somos 4 amigos, ¿tenemos algún sitio? Y dice, por supuesto, y además eso lo decimos, igual que nos decía el Papa Francisco, que esta es nuestra iglesia para todos, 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 aquí caben todos, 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 en nuestra Semana Santa lo mismo, Jacobo. Por supuesto que está absolutamente cubierto el número de costaleros que va a llevar cada paso, pero que nadie que nos esté escuchando que quiera ir en algún paso, que no duden en ponerse en contacto con nosotros, porque encontraremos un sitio para él. Porque para él o para ella, porque aquí tenemos y no hacemos distinción de ninguna clase, como sabes, y tenemos pasos que solo portan mujeres, tenemos cofradías que la mayoría de sus miembros son mujeres, etc. Y en ese sentido tenemos muchísima ilusión, es la que nos estamos encontrando de la gente. Entonces yo creo con el señor obispo que esa tradición, si en algún momento se había perdido, ahora desde luego está con mucha más fuerza e ilusión. E hai outra cousa que é importante, supoño, bueno, comenta moitas veces o alcalde que cando un vai de vacacións, colle uns días en Semana Santa, sempre lle gusta, pois vou ver as procesións de Semana Santa, eso que tamén, a medida que se potencia a nosa Semana Santa, tamén pode ser un reclamo, un atractivo para aqueles moitos turistas que poidan ver a Semana Santa, que poidan participar na fe ou poidan tamén ver as nosas imágenes, non? Claro, aquí a Semana Santa é moi rica, porque tes todo o aspecto religioso e litúrxico das celebracións, que eso, bueno, pues fanse en todas as parroquias. Pero tamén non deixa de ser un momento para encontrarnos con música, en cantidad de concertos que hai, encontrarnos con arte, porque esas imágenes son patrimonio artístico de todos nós. É verdade, Entonces, bueno, pues calquera persona,
un que ven aquí a Vigo, o que vaya a calquera outro sitio, pero neste caso na nosa cidade, sabe que pode encontrarse con todo eso. Bueno, pois cada un vai ir elexindo e optando por aquilo que máis queira. Habrá xente que o faga con todo e habrá outros que collan parte, pero bueno, eso forma parte do que somos e do que ofrece a Semana Santa de Vigo. Se apuntaches unha, Carlos, para que a xente tome nota, para a xente que está suposto. vendo a tele ou está escoitando a radio, a No, ver. eso por suposto. Temos, bueno, xa o noso alcalde dixo fai pouco, porque contamos con un inestimable apoio do Concello nese sentido, non? Que nos apoia tremendamente, precisamente por lo que decía don Antonio, que non é só unha cuestión de tipo religioso, que é a que nos queremos favorecer e que queremos promover, pero o Concello tamén dase conta que isto é un reclamo para turistas, non? É un reclamo para foráneos, para xente de fora que ven, que fai os seus consumos nos establecementos, etc. El dixo outro día un pouco medio en broma, medio en serio, pero coas cosas que di moitas veces hai que ter cuidado, que tiemble Sevilla porque ya está aquí la Semana Santa de Vigo e me voy a encargar de ella. Entonces, bueno, aí púsonos un reto tamén, pero sí é certo que a xente, independentemente de que participe, o que nos queremos tamén é encher as igrexas, non? Non só as procesións, porque as procesións, como sempre se di, son esas catequesis na rúa, non? Porque estamos vendo todas esas imaxes da pasión, os pasos que nos temos aquí son supergráficos, eso, non? A Santa Cea, Jesús en el huerto, e todo iso. Pero iso, como decía don Antonio, tamén é arte. Tamén alguén que non é crente, pois tamén pode disfrutar de todo isto, dos concertos, en fin, de moitas actividades que hai en relación con todo isto. Sí, porque iso é algo que un pode disfrutar, bueno, de feito, hai Semanas Santas aquí en Galicia, por suposto, de Viveiro, a de Ferrol, pero temos a de Zamora moi preto, temos outras, a de Valladolid, non só no sur, non? Bueno, o sur iremos nas semifinais da Europa League, pero non en datas de Semana Santa, Carlos, pero hai moitísima tradición e un reclamo tamén importante a nivel turístico. A música que falaba don Antonio, Carlos, tamén vai estar presente. Bueno, estivo presente xa en concertos. Sempre estivo presente, como sabes. A música sacra tamén, porque temos o certame de música sacra, etc. Pero logo contamos con a Copovi, que é a Asociación de Corales Polifónicas de Vigo, que tamén nos presta moita axuda, que contratamos para todo o período da Semana Santa, tanto ao final das procesións temos pequenos concertos, e tamén nas igrexas todo este tempo e tal. E logo, a Federación de Bandas, que tamén non vai ser unha procesión sen banda de música, non é unha procesión, non? Nós temos contratadas, moitas bandas de música para todos estes días, en todas as procesións, incluídas de Bouzas e as de Teis, levan a súa banda de música que acompaña e que sempre lle dá esa imaxen de, non sei se de solemnidade, pero dende logo un pouco de recogimiento, non? Porque hai outras procesións que se ve ou se mira, como dixeches ti, de tantos sitios preciosos que hai aquí, mesmo na banda de enfrente, en Cangas. Bueno, as de Cangas, por suposto, que son tamén palabras maiores, sí. Pero ese recollimiento que se ve, pois tamén acompañado da música, desa música, pois casi esas marchas procesionais, non? Pois que a min particularmente gustame moito e penso que a xente que a mira na rúa tamén. Sí, marida moi ben, don Antonio, a música cos pasos e coas procesións, sempre, de toda a vida. Home, é certo que hai procesións típicas de Semana Santa que a veces son en total silencio, sí. Pero, sin lugar a duda, axuda un montón levar, eso, incluso hasta para levar o paso, para entender un pouco o que significa procesionar e despois disfrutar das distintas pezas que tradicionalmente sonan, non? Home, non sería o mismo unha procesión sin a súa banda, Sí, é certo. É distinto, moi distinto. Nos contamos tamén coas bandas de cornetas tan tradicionais aquí na cidade como son as de Beade, que Beade sempre tamén está sempre prestísimo a darnos axuda e a colaborar con nós. Eu penso que é o que dicía antes don Antonio, todos os barrios que queran confluir nesas procesións do centro, pois para min é un motivo de orgullo e dende logo algo que chama o que é Vigo, que Vigo
un sinfín de parroquias, parece que moi disperso, pero ao fondo todos somos moi vigueses con moitas ganas de colaborar co que a nosa cidade. Hai moito traballo arreo nestas horas tamén para preparar os pasos, para adornalos, para ornamentalos, que eso é tamén algo moi importante a hora de... Claro, tú fíjate, todos los pasos están en perfecto estado de revista. Nosotros tenemos una peculiaridad aquí que muchas veces es un poco hasta criticada, ¿no?, por otras Semanas Santas de otras ciudades. No, hombre, es que los tenéis que llevar a hombros. Y dices, Vigo no es Zamora. Claro. Las cuestas de Vigo no son las de Sevilla. Ya me gustaría a mí ver a todos esos costaleros de Málaga y Sevilla, etcétera, subiendo, ya no te digo otra cosa, pero la calle Colón, como hacemos nosotros con no está mal pasos, la calle Colón, no está mal. Entonces, nosotros tenemos esa peculiaridad de que casi todos los pasos, casi todos, porque este año va a haber sorpresas en ese sentido también, van en ruedas. Pues nosotros, tú fíjate que también nosotros aquí estamos en la cuna de la automoción en España. Nosotros también le agradecemos mucho a Citroën, claro. Hoy Stellantis, pero es broma, pero bueno, sí que es cierto que muchos se llevan en ruedas para facilitar un poco pues el trabajo de subir nuestras cuestas, pero este año vamos a tener alguna que otra sorpresa en ese sentido de gente que ha querido pues portarlos de otra forma. Vamos a dejarlo ahí. Que haberá costaleiros, haberá... También. ¿Pasos también. ¿Se cargará algún? Sí. ¿En qué procesión se puede saber así? ¿O? Ahí vamos a dejarlo ahí. Vamos a dejarlo ¿Cómo ahí. se nota que hai bo tempo, que ata hai sorpresas, que son unha maravilla? Pero sí que falabades antes da canteira, señor Obispo, que importancia lle dá precisamente pois que xente nova se achegue tamén a colaborar, xa non a participar, senón a colaborar nestes días previos, na organización, nos preparativos e despois, por suposto, nas procesións. Vamos, que haxa xente nova en calquera actividade sempre motivo de esperanza, non? Pero neste caso, moito máis. Por qué? Porque son tradicións que recibimos de vello. Claro, a xente leva colaborando e traballando moito neso. E, bueno, o tempo pasa para todo o mundo. Que veñan detrás, que se entusiasmen, que se emocionen, que traballen, que dediquen o seu tempo libre. Incluso, pois, quitando de tempo para outras cousas, home, eu creo que iso é de agradecer e é un motivo de esperanza, non? E está clarísimo, se queremos que as cousas se manteñan, temos que preocuparnos do que hai, pero tamén do que ven detrás, para que no futuro poida seguir adiante e pues, todos os veciños e veciñas de Vigo poidamos seguir disfrutando da Semana Santa. Non agora, sino agora e no futuro. Algún horario, Carlos, para que a xente tome nota? Bueno, pues mira, este ano decidimos, coa suxerencia tamén do señor Obispo e de todos os que conformamos esa delegación, pois decidimos alongar un pouquiño a saída para que se vai facer ás 8:30. Un pouco porque recén vimos do cambio de hora. Claro, pois o sol xa o miramos como era estes días, non? Porque ás 8 da tarde era pleno día. Entón, para tratar de darlle esa maior vistosidade, as luces, os pasos, pois imos retrasar media hora e van sair as procesións ás 8:30, tanto jueves como viernes. Salvo en Teis, que en Teis vai sair ás 7 da tarde, a do Nazareno de Teis, que sae o jueves, e en Bouza saen ás 8 da tarde tamén. Pero, bueno, en Bouza son máis locais, moi centradas no casco histórico da vila, bueno, pero as nosas saen ás 8:30. Ás 8:30 o viernes vai sair unha procesión do Sagrado Corazón e outra do Santo Entierro que presidirá don Antonio, que sairá da Basílica con Catedral, da Colegiata. Encontramos as dúas procesións no que os vigueses chamamos o cruce dos 4 bancos, que é moi singular tamén e moi tradicional. Ali pois teremos unha pequena parada con unha pequena actuación, primeiro unha coral que cantará unha canción ou dúas, e logo o señor Obispo dirixiranos unhas pequenas verbas ali. Seguimos subindo a calle Colón hasta a Farola, embocamos Príncipe para finalizar na Porta do Sol, donde despediremos ali as procesións.
O sea que está todo preparado, Todo o tempo listo, tamén, moito traballo. o cambio de hora para... Todo. Porque Todo. onte era de noite, o perdón, era de días... Totalmente. As Totalmente. 9 e pico, Sí, case as 10. O sea Totalmente. Claro, eso é Sí, que que notas non un pasa pouco. nada, pero bueno, é por darlle un pouquiño máis de vistosidade e tamén Sí. que a xente, porque a xente queixábase un pouquiño de que quería participar nos servicios da Semana Santa, dos oficios, e logo sair na procesión. Bueno, parecía que había en distintas parroquias, pois dependendo dos horarios, pois a xente quería baixar e tal. E bueno, eu penso que o traballo moito, porque non me quero olvidar de ninguén, pero é que moitísima xente traballando arreo para que os pasos estén, insisto, en perfecto estado de revista, para a coordinación, a falar coa policía, que temos a policía local, que xa sabes que tamén porta, independentemente de que está facendo a súa labor como Que é moi importante, de seguridade, claro. que é Estamos falando do centro importantísima, da cidade, que claro. pero tamén eles mesmos portan un sí. paso, que portan o Cristo da Fe, que eu lle recomendo a alguén tamén, porque está moi ben ver os legionarios en Málaga, etc., levar o Cristo de Mena, pero cando vexan os policías locais de Vigo, que os coñecemos todo, que os vemos uns días poñendo multas, pero vexan como levan ese Cristo, pois tamén é moi emocionante. Pois emocionante ver que o tempo acompaña para que, por fin, este ano, no 2026, teñamos Semana Santa aquí na nosa cidade. Señor Obispo, moitísimas grazas por estar con nós e por achegarse aquí ao plató de Televigo, en plenos días de moito trajín. Moitísimas grazas a Antonio José Balín Valdés por estar aquí con nós e moi boa tarde, boa Semana Santa. Gracias a vos e moi boa Semana Santa a todos. E grazas a Carlos Borrás, delegado episcopal da Semana Santa de Vigo, por tamén achegarse aquí aos estudios de Gracias a vos. Radio Vigo de Moitas Televigo. grazas, Jacobo. Despedimos aquí na tele e de seguida voltamos na radio. Agárdanos Agustín Vigo, xa que falábamos antes da policía, agora non da local, da nacional, temos que falar dos timos 4.0. Ata agora.